30.454 núcleos singulares de poboación en Galicia, a metade do total en España. Esta dispersión xeográfica xunto á nosa característica orografía converten o reto de levar as comunicacións de alta capacidade a cada recuncho do territorio nun fito especialmente salientable. O esforzo realizado para estender a cobertura móvil e a banda ancha a todo o rural non sería posible sen a contribución das diferentes administracións públicas, os operadores de telecomunicacións e demais axentes co compromiso compartido de rachar a fenda digital do rural e transformar Galicia nun referente en digitalización. A este compromiso sumámonos a través da Oficina Concellos da Asociación de Enxeñeiros de Telecomunicación de Galicia, que neste 2024 cumpre 10 anos de colaboración coa Amtega, asesorando as entidades locais en materia de despregue de telecomunicacións. A fibra óptica, o 5G, a conexión satelital e o Internet das cousas, xunto coas estrategias avanzadas de ciberseguridade, están a propiciar unha destacable mellora na calidade de vida das persoas que residen en zonas rurais e abren novas oportunidades económicas e sociais. Unha conectividade total, real e efectiva é a condición indispensable para a aplicación de calquera tecnoloxía digital avanzada. Tamén constitúe a chave para a consecución e a recuperación do talento, para asegurar unha poboación de traballadores cualificados galegos e para atraer o coñecemento dos nómades digitais, estimulando a economía local e creando novos modelos de emprego. A Noite Galega das Telecomunicacións 2024, baixo o lema 30.454 Conexión Total para Vivir, é a nosa chamada a todos os axentes implicados para sumarse ao compromiso coa conectividade en Galicia. A dispersión da poboación é unha das características máis singulares do noso territorio e xuntos podemos converter este reto en oportunidade para un futuro conectado e próspero.